Dende esta pasada madrugada, Porto do Son está pechado perimetralmente. Convértese así no único municipio da zona do Barbanza e Muros Noia que se atopa no nivel máximo de restriccións, polo que os veciños do municipio non poderán sair do concello, a non ser que sexa unha causa xustificada. Que non podemos salir, eu, por exemplo, teño a miña familia en Boiro. Aproveitei para ir antes, pero que agora xa non podo volver. Era o pueblo máis do Barbanza que menos COVID había. E mira, por dúas familias unidaros o pueblo. Fixaron os turistas para baixo o fin de semana, aquí comer, non tan só os turistas, home, que non fixaron mal. Pero é sí, por dúas casas, estamos todos encerrados. A min, como ama de casa, teño o suficiente aquí alrededor, e tampouco non me afecta moito. Afecta a xente que ten que traballar. Eu teño unha filla que traballa en Ribeira, e co permiso vai a ben todos os días. Pero bueno. Como levamos? Pois francamente mal. Mal, mal, porque non esperábamos, entendes? Pero bueno, a ver se a xente se conciencia de unha vez, sabes? Que é triste que teñamos que aprender, que se nos afecta directamente é a única forma. É moi triste, pero bueno. Ainda así, esta situación non se prolongará por moito tempo. Apenas durará 3 días, xa que o Comité Clínico anunciaba este mediodía que a boa evolución epidemiolóxica permitirá que o municipio volva ao nivel medio a partir do luns, no que tamén están o resto de concellos da zona. Os contagios que está habendo son contagios que están localizados e centralizados, non? Foi un volume moi grande, pero en contactos dentro dunha mesma familia, non? Eso facilita moitísimo, non é o mismo que aparezan contagios independentes, digamos, que non atopes a relación entre uns aos outros, porque aí é cando sí que saltan as alarmas, porque se perde un pouco ese control, non? Un novo cambio nas medidas que tampouco está a axudar a hostelería. Saca cintas. Non sei se poño unha cinta máis, se poño unha cinta menos, xa estou acojonado, porque estou acojonado xa. E os aforos tamén. Os aforos, todo é en contra nosa, todo é en contra nosa, temos que pagar un montón de cartas, porque hai que pagar. Xa mandei ao ERTE a dúas. Durante a xornada de hoxe, tamén mañá, estáse a realizar un cribado no Hospital da Barbanza a uns 2.200 veciños, na franxa de idade comprendida entre os 30 e os 50 anos, co fin de detectar a posibles asintomáticos. As probas vanse facer entre hoxe e mañán, viernes e sábado, e eu penso que o próximo lunes xa vamos a ter o resultado dese cribado masivo, e a partir de aí, con eses datos, esperemos que sexan os desexados, que sexan uns bons datos, e que volvamos rápido á normalidade que estamos todos deseando. Responsabilidade de todos, todos temos que actuar con sentidiño, facer as cousas ben, porque isto ao final depende do que fagamos cada un de nós.